Boas tardes. Estou nas piscinas municipais do Concello de Trasmiras, en Vilaseca. Despois do bando que publicou onte o rexedor, levades todo o día de onte e hoxe pedíndome que suba un vídeo, a segunda parte de como están as piscinas despois da reforma que fixa a Deputación de Ourense cun orzamento de 51.000 euros. Bueno, pois aquí estou, a parte 2, para que vexades como quedaron. E ao mesmo tempo, para ensinarvos, coido que sobran as palabras, de cales son os motivos alleos a non abrir as piscinas este ano e a non poder manter o protocolo COVID-19. Bueno, os motivos alleos creo que están máis que claros. Unha reforma pésima, a piscina grande está sen auga, sucia, sin pintar, escarpelando toda. Bueno, preciosa. Esto, se vos acordades o último vídeo que subín, da primeira vez que vin aquí fai mes e medio, fixeron unha zanxa, me imagino que era para ceder o vaso de compensación da piscina grande porque perdía auga, pechárona, botáronlle unha planchada e a terra que sacaron, pois estendérona por este lateral. Faime gracia, pois que estenden a terra, pero non botan erva, nin regan. Non sei como pensan que vai sair o césped. Bueno, ervas malas, claro que saen. A piscina dos nenos pequenos, máis do mesmo. Sucia, mal acondicionada, nunhas condicións pésimas. Pero o que quería que virades é que o lateral da terra que vos ensinei fai un pouco é o que dá cara á zona da estrada, que a allanaron, está ben estendidiña, pero o lateral que dá contra a zona de Trasmiras, pois está así. Esta é a maravillosa reforma que fixo a Deputación de Ourense. Con empresas traballando así, vamos, maravilla, maravilla da boa. E aquí a terra sin estender, con coios, cortáronse árbores desta parte de aquí porque facía moita sombra e a xente se queixaba. Pero bueno, isto para que vexades cales son os motivos, porque no pleno deste mes de xullo do día 14 a min aseguroume que este ano que abría as piscinas, que dispuña de socorrista para poder poñelas a funcionar. E resulta que o día 30 saca un bando no que di que por motivos alleos que non pode abrilas. Vamos, vergonzoso. Motivos alleos. Os motivos alleos é ser un inepto e un incompetente. E empezar unha reforma no mes de xuño, un mes escaso antes da época estival na que todos os concellos abren as súas instalacións ao público. Esa é a incompetencia do noso alcalde. As poucas zonas recreativas que temos ou están tapiadas, ou están abandonadas, ou están regaladas. Aquí o tedes. É que non é preciso decir moito máis. Por iso veño vos fago o vídeo para que o vexades. Esta persiana dos vestuarios leva 3 anos, polo menos, derramada. Isto aberto. Vou vos evitar entrar dentro para que vexades como están os vestuarios, porque roubaron cousas, está todo destrozado, todo escachado, bueno, en condicións pésimas. Non é difícil entrar, xa vistes que ben entrei eu, está aberto. Esta é a esquina. Hai terra, montóns de terra, é todo abandonado. Resulta que de ter unhas das mellores piscinas fai anos da contorna, hoxe por hoxe temos unha área recreativa totalmente abandonada, na que se invertiron cartos que a min que me expliquen onde os meteron. Porque a que a min isto non me parece normal. Deixar un terreo en terra, sin erva, sin regalo, sin acondicionalo, sin limpalo, todo destrozado. Estes son os motivos alleos ao concello. Sí, motivos. Para que o vexades, porque non serve de nada facer comunicados cando se poden ver as cousas en vivo e en directo. En fin, o mellor algún día
Se as cousas cambian neste concello, as piscinas abren. Pero de momento, visto, coido que sempre nos quedará ter que coller e ir aos dos concellos veciños como Vilar de Barrio, Cualedro, como están indo todos os rapaciños de Trasmiras, e a outros sitios, porque nós tendo piscinas no noso propio concello, non se abren porque non dá a gana. Punto. E non hai máis motivos que explicar, xa se ven. Bueno, pois que teñades un bo fin de semana a todos e a todas.